Mar, como compañeira, é unha desas persoas referente e exemplo. Sobre todo polo valor que ela aporta levando os seus principios e valores persoais do que é o cooperativismo e a cooperación que leva moi dentro dela e que leva ao plano profesional e que nos axuda a todas a construir ese relato estratégico, técnico, pero tamén político e social do que é o ideario do cooperativismo. E como tal penso que foi unha persoa moi valiosa na construción deste relato, porque o cree e o sinte dende dentro. No día a día, no que é o seu traballo, co resto das compañeiras e compañeiros, sempre ten esa actitude, ese ánimo profesional, pero humano, dende o que sempre suma, colabora, apoia e sempre engade valor en todo o que fai. Mar é a persoa que fai de fío conductor cos distintos consellos reitores. É a que nos acompaña ao consello e tamén a todas as persoas que formamos parte del. É a que coida de nós e a que coida que todo se faga ben. De Mar destacaría o seu compromiso co movemento cooperativo e coa igualdade, a súa capacidade de traballo, a súa tenacidade, a súa coherencia, en definitiva, a súa resiliencia, xa que ao longo de toda a súa vida foi asumindo responsabilidades e foi estando a disposición do que o movemento cooperativo necesitaba. Para min, Mar é esa persoa a cal acudir cando necesitas consello, cando necesitas esa luz que ilumine o camiño que debemos seguir. É esa persoa que fai todo máis sinxelo, é sen dúbida unha gran referente. Dende a parte que nos toca, dende a nosa urdime, pero tamén en nome de todas as cooperativas, Mar, constructora de soños, que nos guiaches paso a paso e puxeches nas nosas mans o xeito de facer da unión unha causa compartida. Quero darche as grazas en nome de todas, por un montón de cousas, pero sobre todo por facer que as nosas cooperativas naceran con corazón. Grazas, Mar.